Boa tarde a todas, a todos. Moitísimas grazas por estar nesta presentación. A verdade é que é unha sorte, non, que estemos tantas alrededor de un tema tan novedoso, importante, controvertido como a violencia obstétrica. Contamos na mesa con dúas profesionais, ademais, que a coñecen de primeira man porque, adícanse a ser matronas e tamén a pensar, sobre todo relacionado co embarazo, parto, puerperio. Entonces vamos a seguir, dado que temos a sorte que este Josefina Goberna, que dirixiu todo o proxecto de investigación que veo a luz a través deste libro e a coordinadora do libro. E, a verdade, para mí, moitísimas grazas que te achegaras hasta Vigo facendo este esforzo, non, de Barcelona, Coruña, Vigo e Vigo o se colle o avión para Barcelona, co cal, se non rematou o acto e vela ten que ausentar, aí agradecemos aquí públicamente que quisera acompañarnos nesta presentación en Vigo. Voy a comenzar Susana Iglesias, que é matrona no Salnés, que coñece de primeira man todos os aspectos da práctica diaria do que trata este libro. Despois Chis Oliveira, amiga, catedrática de filosofía e especialista, como todas sabedes, en educación afectivo-sexual. Despois Josefina Goberna, le pedimos que nos explique un pouco de onde surda a necesidade de investigar e de levar adiante un proxecto de investigación tan multidisciplinar como é o que se teceu alrededor deste libro e do que foi os previos ao libro e os post-libro, porque tamén foi así como embarazo, parto e un gran puerperio, e despois pecharemos un pouco falando das boas cosas controvertidas do libro. O sea que, Susana. Boa tarde a todos, grazas a Carme por terme invitado á presentación deste libro tan interesante e necesario. Vou falar do papel dos sanitarios que temos tanto na perpetuación da violencia obstétrica como mellor tamén o posible papel na súa solución, non? Reflexións personais a base de ler o libro e da práctica diaria, da observación diaria. Eu creo que os sanitarios, se por aquí hai máis, pode ser que estén de acordo, temos unha actitude bastante polarizada cara a violencia obstétrica. Hai un grupo importante que se opoñen á mesma, que a rexeitan. Moitas son tamén mulleres que foron nais, que sufrieron a violencia obstétrica no seu propio corpo, pero tamén hai un grupo importante de sanitarios que negan a asistencia da violencia obstétrica ou a banalizan, se enfadan e se existen cuestionados cando xurden este tipo de iniciativas de visibilizar este problema, non? Despois de ler o libro reflexionando sobre o traballo diario, eu opino que o sostén da violencia obstétrica que se perpetúe ano tras ano hasta o infinito, participamos moitos, non? Por un lado está a violencia institucional que exercen as xerencias, os servizos de saúde, que nos ofertan personal escaso, moitas veces moi agotado, por turnos moi cansados, enfadado, desmotivado, desactualizado. Moitas veces teñe que atender a 4 ou 5 mulleres á vez, cando a recomendación é que non sean máis de 2 mulleres, etc. E tamén nos ofertan instalacións deficientes, moitas veces, paritorios que coñezo galegos están situados en sotos, sin ventanas, apenas hai espacio, cando se acomete a reforma dun hospital, moitas veces a última zona en reformarse e mellorar é o paritorio. Todo isto é interesante, non? Despois temos a violencia estrutural das propias plantillas e das xerarquías hospitalarias que fagocitan os novos estudantes e profesionais cando chegan a traballar a un determinado sitio relacionado coa obstetricia e a muller, non? Ou se adaptan e se mimetizan e se acostumbran a actuar con esta violencia cara as mulleres, ou teñen que abandonar, dedicarse a outra cousa ou ir cambiar hacia un sitio máis amable, non? Despois hai que reflexionar que todos os sanitarios estamos contaminados polos mesmos estereotipos machistas que hai na rúa a todas horas, non? Esta sensación ou esa concepción da muller como un ser débil, que debe de ser obediente, sumisa, e que incluso no seu propio parto que ten que priorizar o bienestar de outros por riba do seu, non?
Tamén perpetúa a violencia obstétrica a xudicialización da práctica clínica, toda esta medicina defensiva, non? Si que hai moitas prácticas innecesarias que se fan por desidia ou por miles de motivos que xa falarán as miñas compañeiras, pero bueno, eu tamén podo falar de cesáreas, por exemplo, innecesarias, exixidas pola propia familia da muller que dubida da súa capacidade para parir. Hai que reflexionar sobre que na nosa cultura a tecnoloxía está sobrevalorada, o poder dos fármacos cara ao alivio do dolor ou cara a solucionar todos os nosos problemas, pois aí está contaminándonos a todos, non? E xa parando de falar de desgracias e poñéndonos nas posibles solucións, tamén moitas apuntadas no libro, pois bueno, un sería o plan de parto, verdade? Entendido tamén como defende no libro por a abogada Francisca Fernanda Guillén, se o entendemos como unha expresión do dereito da muller a aceptar ou rexeitar as intervencións médicas que nós deberíamos de ofertarlle, non? Se entendemos como se entende en moitos sitios como un papel que a muller di as súas preferencias e despois nosos sanitarios xa veremos se as cumplimos ou non, pois xa non é un elemento tan interesante, non? Despois podería ser interesante quizáis que se publiquen indicadores que todos os cidadanos puderamos, verdad, consultar facilmente indicadores de calidade obstétricas dos distintos hospitais e centros de saúde, poder ver a tasa de cesáreas ou de episiotomías ou o apoio á lactancia ou a satisfacción das mulleres, que isto fora público ao mellor serviría pois, para motivar máis o personal. Despois temos a medicina basada na evidencia, que nos pode servir para erradicar protocolos, verdad, caducos, cuidados que lles facemos ás mulleres que máis ben fan daño que ben, pero a medicina tamén pode ser un problema basada na evidencia se a consideramos como consideramos moitos profesionais que é unha verdade inamovible, absoluta, que realmente casi todas as recomendacións que están incluídas en guías, en protocolos, de baixa calidade, e que o que temos que aceptar todos é que hai unha importante incerteza que acompaña os actos asistenciais sanitarios, e que se algunha muller rexeita algún dos nosos cuidados non é ninguna locura, porque tampouco a súa bondade está tan asegurada no 100% dos casos, non? Hai quen pensa que pode ser útil tipificar a violencia obstétrica no Código Penal, pero bueno, hai experiencias negativas, por exemplo en México e outros países, teñen unhas leis estupendas, pero despois ninguén as fai cumplir, entonces pois a súa utilidade é discutible ou que poida ou non ser disuasoria, non? E si que toda a sociedade o que deberíamos é de reflexionar sobre que hai que desenrolar a capacidade para tomarnos decisións responsables sobre a nosa saúde, vale? E ser capaces despois de asumir a responsabilidade de o agradable ou desagradable que veña con elas. Eu que traballo en un hospital onde fomentamos que as mulleres entreguen plan de parto, aproximadamente o 40% das mulleres e das familias expresan que non se sinten a gusto tendo que tomar decisións, vale? Que lles gustaría mellor que decidíramos nós todo e que prefiren confiar cegamente e pensar que vamos a facer moi ben, non se sinten cómodas, non é unha cousa que lles guste. E por último tamén no libro hai autores que falan do importante de darlle voz ás propias mulleres, non? Xa deixar de falar por elas e que elas poidan evaluar a percepción dos cuidados. Este ano, xunto con outras 3 matronas, pois participamos nunha encuesta, nunha enquisa que difundimos por redes sociais e que agora mesmo responderon casi 18.000 mulleres e que deron a luz desde o ano 2009 á actualidade. Gracias a esa enquisa, bueno, pois quedounos claro de que a violencia obstétrica non só a practican obstetras e matronas, tamén participan enfermeiros e auxiliares de enfermería, anestesistas, pediatras, médicos de familia e de outros, vale? E que non só a violencia obstétrica está no hospital, no paritorio, sino tamén está en atención primaria, durante o embarazo e durante os cuidados que as mulleres necesitan na lactancia, o apoio que reciben. Ademais, bueno, aí as mulleres nos regalaron moitas opinións e moitos datos interesantes sobre como son atendidas, e, bueno, só vou comentar algunhas, pois eso, que casi un 50% opinan que non puderon en ningún momento expresar os seus medos, as súas inquietudes,
que un 41% pensan que recibiron cuidados e técnicas que lle podían incluso facer daño, que non estaban xustificados, sobre todo o uso de oxitocina intravenosa e a episiotomía estaban na cabeza das cousas que pensan que lle fixeron e non tiñan por que haberlles feito, non? Na súa opinión. O 37% opinaron que os cuidados que recibiron lles fixeron sentir inseguras, vulnerables e culpables. Por último, 7.800 mulleres, o 34%, pensan que elas sufriron violencia obstétrica e un montón non están seguras de se o sufriron ou non. E por último, facíamoslle unha pregunta aberta na que elas podían contestar que opinaban como podía mellorarse a atención ao parto en España. Bueno, escollín algunhas frases ao azar porque temos miles, as vou ler, pois eso, no seu nome. Se nos sigue tratando como a niñas, que se nos escuche, no ser un número más, no meter miedos innecesarios, que dejen a las madres sacar su naturaleza, no menospreciar las sensaciones de la mujer. Durante el embarazo me he sentido como un animal en una granja. Pasa por aquí, hace esta prueba, ahora te mido esto, pero difícilmente te explicaban el porqué de las cosas o las alternativas que tenías. No culpabilizar a la embarazada de imprevistos que puedan surgir como abortos espontáneos o, en mi caso, parto prematuro. E a última xa, fui criticada por las enfermeras por querer tener a mi bebé piel con piel tras el parto. E aquí remato. Gracias. Efectivamente, sí. Bueno, pois nada, eu quería comentaros que esta presentación do libro eu realmente xa empecéi estes días nas redes sociais, porque colguei este cartel no Facebook coa idea da presentación e tal, e non vos podedes imaginar o aluvión de chamadas, pero xa non solamente as intervencións no Facebook, sino as chamadas persoais, os encontros. Me encontraba xente e me decía: oye, me interesa moitísimo eso da violencia obstétrica, porque nunca pensara, non sabía nin que existía, e ademais, bueno, entón empecé a falar de todo este tema e a explicarlle a xente que me iba encontrando, a explicar, a debatir que era eso da violencia obstétrica, non? E eu lles decía: pois fíxate, me chama a atención que non pensaras nunca nesto, porque somos mulleres, cando somos mulleres, non? E estamos pasando pois polas revisións ginecolóxicas, polos embarazos, os partos, bueno, todas estas cousas, non? E eu creo que esa sensación a tivemos todas algunha vez, non? Esa sensación de sentirnos maltratadas, entre aspas, non? Non quere dicir que haxa violencia, nin que haxa un claro desprecio, que ás veces tamén o hai, pero é simplemente cando ti notas que non te consideran, cando notas que non te atenden ben, cando notas que eres un número máis, cando notas que, bueno, como que un pouco tanto ten, pasan de alguna maneira por riba de ti sen coidarte, sen respetarte, sen considerar que ti estás aí escarranchada, cas pernas galopando nese potro que tal. E, por exemplo, eu nas miñas clases de educación sexual, unha das cousas que sempre facía dende que saiu o vídeo de Iciar Bollaín, non sei se a xente aquí o coñece, eu é unha recomendación que fago e que facía sempre nas miñas aulas, porque é un vídeo tan aclarador, porque son 3 minutos onde se ve a Luís Tosar, o noso queridísimo actor, ele está parindo e fai como se fora como habitualmente facemos as mulleres, non? E entón é todo o trato dende que chega a parir e que chega, bueno, chega agobiado, non? E que lle di a outra: a ver, estás de parto ou non estás de parto? Eso é típico, non? Que te fagan sentirte medio boba, medio enferma, medio, non sei. E que ti, bueno, moitas veces esta actitude que temos as mulleres tantas veces para non montar un pollo, non? Pois nos hacemos las rubias e dices, bueno, pues non sei, é a primeira vez que vengo a parir, non? Esas cousas, non? Ou simplemente que te digan, vale, cielo, ou, sabes, que ti xa estás dicindo, mira, calada estabas mellor, non? Ou, ben,
Unha cousa que me parece que é moi interesante que fan en Dinamarca, cando lin, dixen que potente. En Dinamarca, na facultade en Copenhague de medicina, cando pasan por xinecoloxía, todo o estudiantado ten que pasar pola camilla xinecolóxica, esta padiola de enganchar as pernas así, non? E, claro, ti imagínate a un futuro profesional, as mulleres xa nos temos posto moitas veces, pero os rapaces nunca, non? Entón, eu cando lle decía a un rapaz que se tiñan que poñer os estudiantes de medicina, flipaban e decían, oye, pois realmente esa sí que é a maneira de poñerse no lugar das mulleres, porque xa non é que esteas exhibindo o teu corpo, é que estás nunha postura absolutamente brutal, ¿no? Moi violenta, para que en riba todo se volva de alguna maneira un pouco contra ti, porque está super sensible, moi incómoda e moi violenta, para que estea pasando xente por aí porque teñen a porta aberta ou porque haxa residentes que están ali, bueno, de miranda e a ti ninguén te consulta, si ese residente nin cho presentan, están falando entre eles, ti eres ali a que está parindo ou a que está sendo observada, analizada, pero que ninguén se ocupa de ti. Entón, claro, logo aquí as profesionais nos van contar, como xa nos contou ela, non? Pois que si se fan cesáreas innecesarias, que si nos meten oxitocina cando non fai falta, que, en fin, prostaglandinas, hai cantidad de cousas que se podían evitar, las episiotomías, todo isto que se podería, pero claro, nos, ou eu particularmente, non son quen de entrar na praxe médica, de entrar a valoralo, pero o que sí, e a máis isto é, se cadra o conflicto deste libro, non? E deste tema, que están os profesionais dicíndote, bueno, é que é necesario, é que o profesional é que mellor sabe cando tal, vale, moi ben. O asunto xa non é nin cantas cesáreas se fan, non vamos a entrar nos detalles estes, senón que a min o asunto que me parece máis interesante é entendelo como ben o explica Carme Adán no libro, que é analizar o concepto de violencia de xénero, non? Que realmente non é esta violencia que padecemos as mulleres polo feito de sermos mulleres, non? Que non se nos respeta, que non se nos coida, que non se nos ten en conta, non? E que tantas veces, eso, cando ti o detectas, pareces unha tola, unha exagerada, bueno, e xa nin te conto se argumentas, porque entón xa eres unha feminista, unha pesada e todas estas cousas, non? En fin, que o que habería que pedir sería, pois eso, máis humanidade no proceso, non? Que se poñan no noso lugar, máis respeto, máis humanidade, máis consideración, e isto que nos parece de sentido común xa está legislado realmente dende o século XXI. Está legislado, a OMS está pedindo a todos os países que invistan e que sean moi respetuosos a hora de cuantificar, medir toda esta violencia que se exerce sobre as mulleres desa maneira sutil, que como pasa con toda a violencia de xénero, que a máis problemática é aquela que non nos decatamos porque estamos tan afeitas que está naturalizada, e entón o interesante é decatarnos. Unha vez que nos decatamos, que somos conscientes, pois xa somos quen de exixir, xa que non nos lo dan, de exixir ese respeto e ese cuidado. E xa non quero afondar máis porque, como teño aquí a estas profesionais, casi prefiro que nos falen elas. Yo en primer lugar quiero pedir disculpas porque yo no hablo en gallego. Yo me dirigiré en castellano con acento catalán, pero en castellano. Y lo que también, en segundo lugar, agradecer a Carme la estupenda tarea de difusión que está haciendo del libro, que es fantástica, y en realidad, bueno, me apetecía mucho venir a acompañarla en alguna de las presentaciones
y bueno, esta me venía súper bien. Lo que pasa es que yo tengo una idea así un poco personal del tiempo y me pareció que había un vuelo súper tarde, que tendría mucho tiempo y que me daría tiempo de todo, y la verdad es que posiblemente me tendré que ir antes de que el acto acabe para poder coger el avión, con lo cual pido disculpas de antemano por si me levanto antes de que haya terminado. Bien, como coordinadora del libro, yo quiero empezar explicando un poco lo que pasa entre bastidores, lo que pasó para que el libro viera la luz. El libro es el resultado de un proyecto de investigación. Los proyectos de investigación nos permiten tener una financiación que permiten que las buenas ideas o los buenos trabajos salgan a la luz. Este proyecto contó con la financiación, cuenta todavía porque está finalizando, con la financiación de un proyecto Recercaixa, que apostó por el proyecto que lleva por título Prevención y abordaje de las violencias de género durante el embarazo, de la violencia machista a la violencia obstétrica, en realidad en catalán, que no es porque las definiciones no son exactamente iguales en catalán de lo que es violencia masclista, tienen algunas connotaciones un poquito distintas en las definiciones, y teníamos el proyecto tiene dos líneas, una que es la detección de la violencia de género durante el embarazo, o sea, las capacidades o las herramientas que pueden tener las profesionales sanitarias, especialmente matronas, para la detección de los casos de violencia de género que se presentan en la consulta de embarazo normal. Las mujeres que no acuden por diciendo nada de que sufren violencia, sino que acuden para el seguimiento del embarazo, pues cuáles son las herramientas o cómo se puede identificar esta violencia. Y la segunda línea es la de la violencia obstétrica, que es la que hoy nos trae aquí. En este sentido, el objetivo que nos proponíamos en el proyecto es bastante ambicioso, porque es promover cambios que permitan un trato humanizado y respetuoso con la dignidad y el derecho de autonomía de las mujeres, que identifique y evite comportamientos patriarcales durante la atención al parto. Realmente en mi caso yo llevo muchos años investigando sobre humanización, porque yo soy profesional sanitaria, como ha dicho Carmen, pero la verdad es que ahora llevo, después de 20 años, casi 18 años en la asistencia, ahora ya llevo 20, porque tengo una edad en la universidad, o sea que ahora me lo miro desde el observatorio intelectual, formando a los nuevos profesionales, pero no estoy en la práctica del día a día, lo cual te permite pues una cierta reflexión. Y el tema de la humanización, de la relación asistencial, es el tema que yo siempre he trabajado, y creo que en la violencia obstétrica empezábamos precisamente preguntándonos si el concepto era correcto, si estas eran las palabras a utilizar ante esta sensación que existe de este malestar en la asistencia, y que yo creo que tiene como dos líneas. Por un lado, la línea de las prácticas concretas, de los porcentajes de cesáreas, los porcentajes de episiotomías, de las praxis, pero por otro lado tiene la línea de la relación, de esto que se ha dicho, ¿no? De si se infantilizan a las mujeres durante la atención, si se las escucha, si se les da voz, si se respeta la autonomía y si se respeta la dignidad. Y me parece que debemos ir con cierto cuidado de que finalmente no nos quedemos solo en las prácticas, es decir, que si disminuye el porcentaje de cesáreas nos demos por satisfechas, o si disminuye el porcentaje de episiotomías, porque actualmente la evidencia nos dice que tenemos que hacer menos, pues que con esto ya nos demos por satisfechas, porque evidentemente la praxis ha cambiado muchísimo. Cuando yo me formé en la conducción activa del trabajo del parto, se consideraba una buena praxis, nos enseñaron a trabajar de esta forma. Después la investigación, la evidencia nos ha dicho que habían algunas cosas que no eran necesarias, que debíamos cambiar, pero además de cambiar las prácticas, creo que también es importante cambiar o tener en cuenta la relación y el lugar que ocupas, estas relaciones de poder que se establecen entre profesionales y mujeres
entre propios profesionales y en la que nos socializamos, es decir, en que el profesional que se forma ya se socializa en esta forma, en aquello de aprendemos, hay algún trabajo en el que aprendemos a hacer las cosas pero sin que las cosas nos importen, aquello que a veces tenemos que dejar los sentimientos, ¿no? Cuando sales del trabajo cuelgas la bata y cuelgas también a veces los sentimientos. Evidentemente la relación asistencial en el ámbito sanitario comporta un desgaste emocional importante y entonces de alguna forma a veces tendemos a obviar esta parte emocional, y esto creo que también está presente y debe estar presente cuando hablamos de violencia obstétrica, que sigo preguntándome si es el concepto adecuado o no es el concepto adecuado, y que no sé si Carmen nos ilustrará un poco más al respecto desde la filosofía. Y no tengo nada más que creo que añadir, y ya le paso la palabra. No sé si eu simplemente voy a poñer aquí ideas al respecto do concepto, porque cando falla no en medio, máis ou menos, me convidaron Margarita Voladeras, que tamén é, digamos, de filosofía, e despois Josefina, pero Margarita me dixo, tens que vir a debatir e tens que traer os deberes que me pusieron justamente si o concepto de violencia obstétrica era violencia de xénero. O sea, esos fueron los deberes. Y yo, la verdad, que en esta presentación, ¿no?, que llevo por varias ciudades, siempre digo, eu realmente marché a Barcelona con as ideas, bueno, non o tenía moi claro. De feito, repasé varias veces esa intervención que fixen, que variou da que está aquí escrita e que variou da que defendo ahora. Sí, perdona que te interrumpa, porque es que la verdad es que no lo he dicho. Claro, realmente esto nace porque organizamos una jornada con expertos, ¿no?, con expertos de filosofía, pedagogía, obstetricia, matronas, operadores jurídicos, sí, antropólogas. Hicimos, o sea, les pasamos toda una serie de preguntas que están en el libro, y a partir de estas preguntas generamos un debate, y luego a posteriori del debate los autores, casi todos, algunos no lo acabaron a tiempo, la verdad es que todo el mundo escribió, lo que pasa es que algunos llegaron a entregar y otros no llegaron a entregar, y finalmente el libro son las aportaciones del debate de expertos que la doctora Voladeras y yo misma organizamos en Barcelona dentro del proyecto de investigación, y de ahí nace el libro. Esto es que yo me he ido y luego no he explicado lo que quería explicar. No, pero claro, fue una jornada muy interesante, porque era, si recuerdo, no sé, 4 horas de debate, con una turno de intervención inicial donde teníamos los deberes preparados, y después había, pues claro, unas posiciones muy diferenciadas, porque estaban las xefas de los servicios de obstetricia, porque además eran 2 xefas con años de formación, y estaban por representantes do parto enoso, representantes, bueno, había, creo recordar, por lo menos, cando menos unha magistrada, ¿no?, diferentes operadores jurídicos, antropólogas, persoas que representaban a experiencia propia, dentro do mundo da universidade, tamén desde o mundo da literatura, o sea, do simbólico. Entonces, claro, pues, bueno, eu me sentía responsable unha parte, ¿no?, de decir, bueno, vamos a ver, vamos a pensar, claro, se repasaban esas leyes de violencia de xénero, claro, pues a lei integral en 2004 ten un concepto moi restrictivo, ¿no?, que se daba solamente no ámbito da parella ou da exparella, co cal pues entendía a lei que, bueno, pues a violencia de xénero pues era unha expresión simplemente do patriarcado, pero no ámbito das relacións. Claro, sabedes que eso mudou dentro do Pacto de Estado e que se asume o Convenio de Estambul, de 2011, que ratifica o Estado español no ano 2014, e aí xa tenemos unha definición de violencia de xénero maior, é dicir, pues moito máis extensa, ¿no? Non sei se temos tempo para ir polo miúdo, pero bueno, seguramente moitos de vos xa o coñecedes porque leríades o pacto. O convenio que ven a decir pues son todas as relacións que se establecen a través do patriarcado, en donde pues, os homes teñen unha situación de poder asimétrica respecto ás mulleres como grupo.
¿no? Y bueno, pues a partir de aí define a violencia sexual e diferentes tipos de violencia, pero non aparece recollida como tal a violencia obstétrica, ¿no? E de feito o convenio sigue mantendo un concepto tan obsoleto e con tantos problemas como é violencia doméstica entendida por violencia familiar, ¿no? Evidentemente na familia, como en calquera estructura, pues hai relacións de poder, logo hai relacións de violencia. Entón, eu que plantexei ali no workshop que era, bueno, que eu creía, claro, non tengo moi claro que temos que as mulleres estamos en unha situación de vulnerabilidade respecto a nosa saúde sexual e reproductiva. É dicir, tú de repente pues eres unha moza e vas a ginecólogo, ginecóloga e bueno, te da de repente pues determinados bueno, corte porque a menstruación, no tienes una educación afectivo-sexual, xa no digamos si eres una moza, por ejemplo, pues en Coruña, una nos explicó toda a violencia que sufriu cando decide abortar porque non quere ter ese fillo. Despois temos aquelas que decidan ser nais todo o embarazo, parto, puerperio, as que non deciden toda a presión social de decidir que non queren ser nais, porque eso tamén, ¿no? Es unha presión que se exerce sobre as mulleres, vamos, clarísimamente, e despois xa, pues, chega esa etapa en que vas a deixar de ser unha muller e non sabes en que te vas a convertir exactamente, que vas a mutar, porque entras na menopausia e xa, eso es outra cosa, no, claro, que tan unha especie de que está atravesada por todos os mitos, pouco, desde o meu punto de vista, pouco traballada, así, literalmente, porque non, o sea, e científicamente con pouca evidencia e despois pues, chea de mitos. Entón, claro, eu aí falei, bueno, pues igual teníamos que ter un concepto máis extenso. Que ocurre? Que claro, cando empezas a ler, eu debo recoñecer que aí, pues igual fui con descoñecemento, con menos fontes de cando, o sea, dicen, bueno, pues venga, ahora vamos a escribir, e dices, bueno, pues venga, vamos a escribirlo. Aí saquei do armario, seguro que un destes libros que leíches delicioso, dos anos 80, el de Brujas y comadronas, ¿no? Publicado por Horas y Horas, en este momento creo que está descatalogado, donde o que dicen as autoras é a ciencia médica tivo a capacidade para irse adaptando sempre e manter os presuicios que existían en cada época. O cal, bueno, dei moito da ciencia médica e da súa capacidade para transmitir moitas veces valores. Entón, bueno, efectivamente, no seu momento as sanadoras, bueno, saleiches, además, bueno, estivo moi de moda, o ano pasado Federici, cando saca unha revisión do seu libro o Calibán e a Brusa, donde ela defende, ¿no?, que a caza de brusas é realmente a caza de sanadoras, das mulleres que máis sabían sobre bueno, pues todos os procesos de sanación, incluídos un dos procesos importantes que pues, nacer, ¿no?, o proceso de acompañar no dar vida. Entón, por unha banda temos pues, esa, digamos, a chamalo unha especie de injusticia epistémica, ¿no?, que os saberes das mulleres non son considerados, incluso cando teñen que ver coas mulleres, e por outro, unha cosa moi concreta que, e hoxe, cando vamos a un hospital, cando vamos a unha consulta dun obstetra, que ocurre exactamente aí? Estamos sometidas ou non sometidas á violencia? Claro, a palabra en si mesma, aquí hai bastantes, bueno, pues profesionais da saúde, pero tamén do ensino. Imaginade que ahora nos dicen, nas túas clases estás cometendo violencia educativa e además de violencia de xénero. Dices, bueno, vamos a ver, ¿no? Claro, así de entrada tienes, dices, oye, espera, claro, eu entendo perfectamente as profesionais, porque dices, oiga, que eu aquí me esforzo moito, isto e tal, como me podes decir se melloramos moito as técnicas, pero escoitemos o que nos están relatando as mulleres, porque para empezar, unha das cousas que todas as profesionais, e supoño que as que pasamos por a consulta ginecológica, pero as que parimos lo sabemos moi bien, tú aí non pintas nada. Nada de nada, o sea, pues la mesa, pues, no, en peor, dubidan de ti, o sea, credibilidad durante un parto es cero, que me doy, no, ¿te parece a ti? No, es que me doy, es que no te doy, es que me doy, pero no te doy tanto, vamos, ese debate sobre la experiencia personal solamente aparece en los partos. Yo creo que si entra alguien con un infarto y dice, no, es que tengo un dolor muy agudo aquí, no se lo puede decir, no, eso te parece a ti, pero no lo estás sintiendo. Hombre, no, de verdad que me doy. Entonces, esa falta de credibilidad propia, ¿no? O sea, cuando te violan,
bueno, nos lede a sentencia da manada, que aí vemos o que é a credibilidade ou non a respecto de cando unha víctima está dando a súa digamos, relato sobre os feitos. Entón, claro, eso sí que ocurre, efectivamente, no relato que nos fan as mulleres da súa experiencia de embarazo, do parto e moitas veces no, de puerperio. Entón, claro, é certo que temos un problema e que o concepto que fai, bueno, é poñelo no espazo do público e dar ese debate. De feito, a acollida do libro é sorprendente porque eu creo que é importante que se dé ese debate. É dicir, porque máis que as prácticas que se realizan é a propia concepción, ¿no?, que está detrás desas prácticas. O explicaba perfectamente Chis, unha posición que será cómoda para os estudiantes que están pasando, porque sabemos que para el parto non hai, e sigue sendo unha posición que se mantén, bueno, y sin posibilidad de ninguna de que decías, no, mira, es que por favor no quiero parir en esta camilla, necesito estar un tiempo de peo o en cuclillas. Se sigue mantendo esa, e aí hai unha parte importante de non escoitar as propias mulleres. En todo ese proceso, e se ve moi ben no plan de parto, hai unha infantilización das mulleres. É ese momento que de repente tú eres unha persoa adulta que tomaches unha decisión a respecto da tua corpo, da tua maternidade, e se empeñan a decirte que no, es que o mellor para ti é que normalmente en outras prácticas médicas tamén existe, pero menos. Se respeta moitísimo máis a capacidade de decisión do paciente, pero justamente en el proceso relacionado coa maternidade hai unha infantilización total da muller, como ocurre en outras prácticas, pero aí se acentúa moitísimo. E despois, bueno, eu creo que hai unha parte importante do que o propio concepto nos pode traer, pois así ao debate, que nos centros de saúde, que, digamos, a Seguridade Social asuma a necesidade non solamente de mellorar a asistencia, humanizando esa asistencia. Sabemos que pasa, bueno, por diferentes ratios, ¿no?, tamén por un orzamento público, pero poñer pues enriba da mesa, ¿no?, que estamos en este momento pues cumpliendo un 40% dos plans de parto como moito, por exemplo, é dicir, que por os datos que existen, tampouco eu son moi experta no tema. Entón, eu agora, o que defendo aquí no libro, que é un concepto para o debate, eu agora creo que é un concepto que sí que pode ser un fío máis para definir a violencia de xénero. Igual que utilizamos o concepto de violencia económica cando queremos afondar en por qué se mantén e se reproduce a fenda salarial, a violencia de xénero, o concepto está acuñado, é certo que en outras latitudes, pero acuñado, que moitísimos profesionais xa o están utilizando, que entendemos o que cando escoitamos o entendemos, e que eu sei que non creo que haxa que leválo personalmente, no, al Código Penal, como non creo que esa parte da violencia que haxa que leválas ao Código Penal, no, esa cuestión punitiva non sempre vai a resolver o problema, pero sí que igual, pois unha lei paraguas moito máis amplia, desde logo que el convenio de Estambul chama a atención que non este, cando sí que hai, por exemplo, a mutilación claramente genital é unha forma de violencia obstétrica, non? O sea, estaría claramente aí encadrada. Entón, ainda que sí que hai referencias a esas prácticas, no, de mutilación no convenio. Os conceptos non compiten entre sí, son históricos, son fluidos, son para camiñar, son sobre todo eu creo que útiles non en sí mesmos, sino para mostrar todo o que os rodea, as causas, vou decirlo así, venga, ya que estamos aquí dende a filosofía, as causas que fan que emersan ese concepto. Diría, as causas é que existe unha mala atención, ou as mulleres así a viven, e polo tanto, se así a viven, deben ser motivo de preocupación por parte das autoridades sanitarias e dos responsables sanitarios. Existe unha mala atención no tempo, no embarazo, no parto e no puerperio, e tamén en todo referido a nosa vida sexual e reproductiva que va desde que nacemos hasta que morremos.
Por lo tanto, creo que ahora es un concepto útil, que va a dar moito debate, que provoca, decían os centros de traballo, pues, profesionais ou vedes, pues, enfrentamentos, moitos enfrentamentos, pero creo que non debe ser un concepto para enfrentamentos, sino todo o contrario, un concepto para mellorar as prácticas, igual que os docentes e as docentes a veces os temos que plantear, pues igual a veces sí que estamos transmitindo estereotipos, ou sí que exercemos cierta violencia e non está mal que os recoñezamos e que fagamos pois unha valoración do noso traballo, pois eu creo que o concepto de violencia obstétrica debe ser un concepto que se debata e que se teña en consideración por parte pois, do persoal sanitario. Tamén alguna persoa me entrou polas redes sociais, igual que a Chis, en algún privado, dijo, pero como, estás loca, que dices? Pero es que... Bueno, de todo levo escoitado, ¿no? En este último mes ao respecto a ese concepto. Digo, non é para que ninguén se sienta xulgado, ¿no? Nin penalizado. Es decir, todas e todos reproducimos situación de violencia todos os días. Violencia obstétrica nos sona moi forte se pensamos, ¿no?, que podemos estar facendo esa práctica, pero se leemos a experiencia das mulleres, como lle repercute na vida posterior, na súa saúde posterior, posiblemente as prácticas serán pues, máis dialogadas, serán unhas prácticas que teñan máis en conta a capacidade de decidir das propias mulleres maiores de idade e que deciden sobre o seu corpo e sobre tamén os seus fillos e as súas fillas, porque a veces parece que solamente está decidindo o profesional. Eu creo que o que fai este libro, por certo, parabéns, maravilloso, multidisciplinar, con perspectivas moi distintas desde moitos puntos de vista, e pararse a mirar que hai alrededor. O concepto é como destila as causas que hai alrededor, pero efectivamente o importante, sobre o que temos que falar, é todo o que rodea o marco da ciencia médica, da exclusión a veces, non, das matronas porque non están exactamente na xerarquía que considera o estamento profesional da medicina, e tamén eso, dende logo, pois que é unha, entre aspas, violencia institucional, ou se queredes, quitamos as aspas, e tamén, pois toda a, digamos que no momento do parto, a muller é o momento no que máis infantilizada se asume por parte do sistema médico, que tamén nos ten que dar que pensar despois, no, que como patriarcado fala moito de ser nais, pero justamente cando eres te reduce a ser pues, un ser que non pode pensar por si mesmo. E xa creo que falei bastante e sí que sería vos que entabláramos ahora un debate, un diálogo e que deras as vosas opinións. Grazas. Hai dúas mans levantadas. María José foi a primeira en levantar. Mira, eu estou un pouco asombrada do retraso enorme deste tema, porque realmente para min isto tería que ter saído hai 60 anos, non? Porque daquela sí que era unha violencia tremenda. Ademais, eu pensaba que agora o das mulleres embarazadas que levan aí a barriga como unha bandeira e que van cheas de orgullo co seu embarazo e que se respeta moito máis pola sociedade e que, claro, como ademais se paren poucos nenos, cada vez menos, pois entón é unha cousa moito máis valorada. Eu pensei que isto xa non era igual, porque, claro, no meu caso, hai 53 anos que parín a primeira vez, foi tan espantoso, bueno, xa vos enteraredes porque está narrado, non, nun libro, pero sí que era, eu me sentín como unha formiga, como nada, como estúpida, e ninguén me fixo caso, estaba máis soa que nada, e sufrín moitísimo, porque o médico non quería facerme a operación e que era absolutamente necesaria, non?
Entón estuvo, bueno, tuve un parto distóxico, espantoso, absolutamente espantoso. Pero, sobre todo que logo andaba pola rúa mal vestida, como con sacos, porque aquilo era como unha vergonza. Vamos, que daquela era, daba pena eso de en fin, as cousas parece que aínda siguen bastante mal polo que está desdecindo e pola xente que está agora pois reclamando aínda unha humanización. Pero a miña postura xa sabedes que é que isto non debía suceder, é dicir, que, bueno, non é a miña postura, é unha postura de moitas mulleres e de moitas feministas. Esta Françoise Héritier, que morreu hai uns meses, que era unha antropóloga francesa recoñecidísima, decía que, vamos, que as mulleres estaban oprimidas e humilladas, e todo o problema era porque paríamos. E realmente que parir é igualarse moito aos animais, ao resto dos mamíferos. E que os científicos hai moitísimos anos que primeiro reclamaban o parto extrauterino, non? Que sería moitísimo mellor en todos os aspectos, non só para a muller que non tería que parir, claro, senón para o propio feto, que sería mellor cuidado, estaría á vista, e non aí encerrado como está no caso das mulleres, bueno, que isto, pois, desde os científicos de Atapuerca, que son coñecidos para nós, moitos científicos do mundo levan anos dicindo, pero que agora xa temos outros métodos, xa sabemos que hai células madre, que hai moitas máis posibilidades de creación humana, e eu estou absolutamente convencida de que iso terminará facéndose non tardando, por razóns xa non humanitarias para a muller, xa non para que as mulleres pasemos a ser verdadeiramente humanas, como somos, senón que será necesario porque vamos, a calidade humana e a necesidade será iso, non? O sea, eu creo que isto non vai tardar moito, eu xa son maior para podelo ver, pero a xente nova que está aquí, pois o verá, e logo pensará, pero como podíamos parir como as vacas, por favor, as mulleres, non? E serán, pois, será outra muller, xa non haberá diferencia de xéneros, en no sentido que hai agora, uns con poder e outras humilladas, sin poder, en fin, xa sabedes que eu teño un libro que se chama Antinatura, que se os donos de aquí queren decirlo cando veñan as mulleres a ver ese libro, que digan que tamén hai outras persoas que queremos na antinatura como é agora. Pero bueno, isto é un lío moi grande. De todas maneiras, me extraña que todavía a estas alturas ese libro provoque esta repulsa, ¿no? Que ti estás contando ou que vos estades contando. Sí, sí. ¿Quieres comentar algo? Bueno, yo quizás solo comentar que independientemente de que llegue o no a ser posible que puedan haber en algún momento embarazos de laboratorio, ¿no? Porque la técnica, o sea, todo lo que es técnicamente posible acaba realizándose en un momento u otro, pero que me parece que ahora está habiendo una tendencia totalmente contraria, o sea, una tendencia a la naturalización y al apego, es decir, una tendencia que empezó con la crianza, con apego y el alargar la lactancia, y que luego ha ido pues a pedir un parto menos medicalizado,
menos intervenido, y por eso yo hago mucho el énfasis en la capacidad de las mujeres en tomar sus decisiones, porque siempre decimos que cada parto, cada embarazo, cada nacimiento es un mundo, pero luego nos empeñamos en atenderlos todos igual, o en verlos todos igual, y las que tenemos una edad, pues vemos que hemos pasado de un extremo al otro. Y entonces, o sea, yo recuerdo, bueno, mis hijos ya son mayores, y yo cuando tuve mi tercer hijo, casi me tuve que pelear por tener un parto natural. Y ahora estoy casi defendiendo a aquellas mujeres que quieren un parto con peridural o que quieren una cesárea a demanda. Y dices, bueno, no es que fuera mi elección, yo tuve un parto natural porque yo quise, pero entiendo que la mujer que quiere otra cosa, pues se la tiene que escuchar y se la tiene, y me parece que ahora la tendencia está más hacia que un buen parto tiene que ser un buen embarazo, aquel que cuanta menos intervención mejor, y que luego además tiene que ser con una crianza con apego, que está fabuloso para aquella mujer que lo quiere disfrutar y lo quiere vivir, y es una realización para ella, pero que quizá no para el 100% de las mujeres. Ya, bueno, sí. Perdona que intervenga, pero me parece natural eso, ese naturalismo forma parte do momento que estamos vivindo un momento histórico de absoluto atraso, ¿no? De valoración das emocións máis que a razón. Estamos vivindo unha época de anti-ilustración, bueno, como todo isto ten que cambiar, pero xa, e se vai producir seguramente outro momento histórico diferente, pero nesta situación que estás comentando é certo o que está pasando. Bueno, por entrar en polémica, ¿no? Ti sabes moi ben, María José, porque coñeces, bueno, mellor que aquelas que estemos aquí o feminismo, e sabes que é moi poliédrico, non? E que, bueno, pues que hai pues moitas mulleres feministas ou diferentes concepcións feministas que entenderían que na razón non hai ninguna posibilidade de mudar o patriarcado, e que todos os conceptos, bueno, los de la ciencia médica es máis que evidente, ¿no? Pero teríamos que ter tempo e ir polo miúdo, e dende aí sería difícil, ¿no? E que se pode crear outro imaginario, non sei, dende o apego, dende o cuidado. Bueno, es un debate, cuando menos interesante, ¿no? Sobre cales son os imaginarios nos cales nos construímos e nos pensamos. Eu que sí que defendo, por lo menos, e eu que non son moi fan ni de ningún dos movimentos estos de la lactancia, ni que por lo menos as mulleres puedan decidir sin presión, es decir, ni que las presionen para no quiero dar a teta o si tes que darla obligatoriamente, es decir, que se teña esa autonomía y esa capacidade, ¿no? Porque chega un momento que todo el mundo tiene algo que decirte, y además no te lo dice, sino que te xulga. Entonces, por un lado, o eres xulgada por la ciencia médica, o si no eres xulgada también por los colectivos, entonces buscar ese punto, ese equilibrio, y que pues cada ser humano, digamos, porque bueno, estamos falando do nacemento, Margarita Boladera ten traballado moitísimo outro momento clave da vida, non? Que é a morte. Ela é especialista en ese momento, donde tamén todo o mundo pues tú no tomas as túas decisións en algo tan importante como decidir sobre, porque bueno, cuando naces a decisión, digamos, que non é daquela que están facendo, pero en cambio a decisión sobre a morte sí que é unha decisión que todas e todos poderíamos, ¿no? O seguramente, bueno, eu creo, defendo que deberíamos tomar, ¿no? Son tanto o principio da vida como o seu final, son momentos claves nos cales pues, os suxeitos que interveñen son os que menos decisións toman a respecto dese momento tan importante, ¿no? Entón, un pouco eu creo que aí está o debate, ¿no? E a dificultade, que pasa? Que a veces non podemos tomar decisións porque non se nos informa para tomalas, porque o que se nos dan son 4 cousas, ¿no? E, bueno, non podemos tomar decisións se as mulleres non poden tomar decisións sobre o seu parto a veces porque non están informadas. O sea, si quieren decidir si son nais ou se cuidan con apego, sin apego, normalmente o que fan é xulgadas, non, tienes que cuidar con apego porque é mellor para o neno. Entón, claro, aí hai unha valoración
e a valoración te fai unha culpabilidade, o sea, que tú eres responsable de que aos 20 anos tenga un trauma e se pelee con el de enfrente, e dices, pues no, hombre, pues eso hai que criar con apego, se cría. Es decir, estás asumindo algo, pero no porque seas libre de esa decisión, sino porque o que te están culpabilizando de esa, ¿no? O responsabilizando de esa decisión. Entón, claro, o debate sí que Amaya tenía. Sí. Ante todo e sobre todo, parabenizarme como muller que quere ser feminista e ademais como sanitaria de existencia deste libro. E ademais, bueno, que sexa multidisciplinar, distes perfectamente desde o meu punto de vista moitos dos matices que están inmersos. A mí me gustaría facer un par de comentarios e, bueno, pregunta ou suxerencia. Entón, como comentario na disquisición de si violencia obstétrica non, eu persoalmente creo que sí, que é violencia de xénero e que isto cecais sexa un pouco o paradigma precisamente porque ese momento donde as emocións das mulleres están a flor de pel por 50.000 motivos fisiolóxicos e sociolóxicos, de toda a violencia social, institucional, como ti decías, e xa máis en concreto da violencia exercida na atención sanitaria, tanto a varóns, pero máis a mulleres, porque polo patriarcado existente. Lamentablemente o mundo sanitario está como está, especialmente se vas a nivel hospitalar, onde calquera persoa somos desposeídas incluso da roupa interior, toda a intimidade, blu blu blu, blu blu blu, bla bla bla, non? Entón, vou citar aquí unha cousa, porque non o quero citar mal, vamos a ver, porque hai estudios, non? O sea, para que vexades que é o contexto. Encarnizamiento diagnóstico e terapéutico con las mujeres. Bueno, un equipo que leva moito tempo investigando e hai máis cousas, quero dicir que hai que... Eu tamén, por iso digo que é violencia, para min, clarísimamente, é violencia de xénero, non? Ese é o comentario. E logo, pregunta, é que eu tive a sorte de enterarme, sendo do mundo sanitario, tive a sorte de enterarme hoxe a mediodía da presentación do libro. Espalleino, discutín con compañeiros varóns. Ya sabes tú, no sé qué, e por qué? Bueno, incluso amigas de infancia, ¿no? E por qué? E tal, e tumba. E, bueno, resposteille coa argumentación que acabades de facervos aquí. Entón, non sei se xa se fixo ou se pensa facer unha presentación do libro en foros, neste caso digo fundamentalmente profesionais. Tampouco sei que acollida tería, non? Porque hai tantísimas resistencias. Pero bueno, pues nos colexios de profesionais, nos colexios profesionais, nos Sergas, o sea, a min debería chegarme esta información, pero en fin, non me chega outra, pero bueno, son todos desiderandos, un pouco como ela. Entón, se eso non está previsto, vos lo suxeriría. Incluso me atrevo xa a mencionarvos o grupo de estudo de violencia de xénero da Asociación de Medicina Familiar e Comunitaria como grandes cómplices, ¿no? Por lo menos inicialmente. E que me vou mercar o libro, evidentemente. O goberno galego sí que o ten, sabe do seu coñecemento, o sea, sabe que existe, o ten, falamos do tema, porque además eu coa Secretaría de Igualdade sí que dicen que creo que é un tema importante, ¿no? Para o ámbito sanitario. De feito, no Congreso este maio, un pouco que defendimos, eu a miña idea, que é unha idea que claro, sí que creo que é violencia de xénero, pero nos temos un problema coas leis de violencia de xénero, que tal e como se concebiron no seu momento, claro, a lei de violencia de xénero
e crear unos xulgados, ¿no?, específicos para o maltrato, co cal deberíamos, se o facemos, o sea, se dá un cambio real, ¿no?, na lei e non se fai así como a espasmos, que é como se exisla moitísimas veces no Estado español e nas comunidades autónomas, pues, que é o que ocurre, ¿no?, porque se vamos a lei catalana que é do 2008, pues esa lei exisla de unha forma completamente distinta e con unos conceptos podríamos verlas, pero entonces eu creo que unha lei paraugas onde as leis despois propiamente sanitarias recolleran o termo. Es decir, porque eu creo que o termo non tiene que ser, desde logo, levado ao Código Penal, en principio, no, creo que non é o espazo onde ten que estar, pero si nas propias leis sanitarias, onde está recollida malas praxis en este momento, que normalmente, por onde van as denuncias das mulleres que sufriron casos extremos de violencia obstétrica, que sí que les imposibilitan despois pues, a súa vida normal, ¿no? Vamos, aí hai casos que, bueno, que se relatan en algún libro. Entonces, y desde ahí, una vez que tú lo tienes introducido pues, en una ley sanitaria donde todas las comunidades autónomas tienen competencias plenas, sí que permite que los profesionales se formen en saber de qué estamos falando, en que cal é esa relación, que non é que estés dudando, no, do profesional, sino que efectivamente o propio sistema, o sea, como están pensadas as habitacións, como está pensado o trato, como está... E despois todo, a ver, todo que está montado, porque son moitos cartos pensar que te puedas facer ecografías, non sei cuántas dimensiones e todo eso, unha parte importante de medicalizar os procesos da vida tamén con fines económicos, porque aí existe, bueno, un interés por los laboratorios, probas a veces diagnósticas que sí que dan moitos cartos a determinados laboratorios. Bueno, hai toda unha trascenda en este tema que tamén tiene, bueno, derivadas neoliberais interesantes e que se apuntan no libro, pero que, bueno, que sí que, vamos, a institución sanitaria ten moitos intereses económicos. En Vigo hay, vamos, en Venezuela, un sitio donde se fan ecografías 3D, digo yo, ¿para qué esto? ¿Para? Para una foto, como un mal Quintero. Bueno, eu pediría aquí ao auditorio que espallemos, non? Pois agora cos whatsapps e con todo, non? Bueno, creo que Claro. se están dando debates, ¿no? Por ejemplo, en Santiago fue un debate sobre todo del ámbito sanitario, en Coruña sí que vinieron cines, pero eu entendo que a diferencia é entre a veces... Sí, perdón, non só yo da atención xineco-obstétrica, sino da atención á saúde mental, por lo que ti decías. O sea, porque, bueno, aparte de que hai estudios, incluso profesionais con formación específica para todos os desaxustes que xurden en relación a violencia ou o desempoderamento, non? E bueno, no mundo da saúde mental, en pediatría, que tamén ven pois, os bebés, se son queridos, queridas, non queridos por historias previas da nai durante, bueno, é que é un mundo, a verdade, que quasi inconmensurable, non? E hai moito que aprender. Eu creo que nos Sergas e en todas as institucións sanitarias a perspectiva de xénero é moi escasa, a veces se introduce. Eu, a última bueno, discusión que tive, e era unha profesional sanitaria, era unha ginecóloga, foi porque me entregou un folleto que entrega aos Sergas, pues entras aí, e te dice, bueno, es que eres unha muller menopáusica e tal, y dice, ¿tienes el síndrome del niño Baleiro? Digo, no, yo tengo, pero vamos, lo vacío en cualquier momento, lo tengo overbooking, o sea, no tengo ni ese síndrome. Y es claro, y esto viene de serio, o sea, te lo dan así, o sea, te crean un síntoma para que tú ya te vayas, no, o sea, haciendo ese síntoma. Pero esto es una... ¿Qué pasa? Si tú decides libremente no tener niño, o sea, obligatoriamente lo vas a tener el síndrome ahora. Pues caray, pues sí que las hormonas funcionan. Pero quiero decir que son todo profecías autocumplidas y vas viendo cómo sesgos se van manteniendo. Claro, si tienes ese comentario con la ginecóloga, dices, hombre, me tocó la loca, ¿no? Porque tienes que aguantar. Pero claro, no hay perspectiva de género. Y si hay son grupos de trabajo pequeños, pero pensemos que eso, claro, tiene una trascendencia importantísima, porque una concepción sobre las propias mujeres. Es decir,
a todos los humanos tendremos diferentes síndromes según nos vayan pasando las décadas, pero no me des uno que, hombre, que no es, pero claro, se crea, se vende sobre eso, los ansiolíticos, digamos, después tienes toda una empresa detrás, bueno, que es millonaria para que pues las mujeres de una determinada franja de edades sean consumidoras habituales de antidepresivos. Eu eso, como sanitaria que participei en moitos debates de sanitarios sobre a violencia obstétrica, o que podo decir que normalmente non sirven de moito, porque, como dixen, está o tema moi polarizado e hai xente que nega a súa existencia. É o mismo que si un grupo de xente nega a existencia da violencia de xénero. Entonces, que debate se pode ter si se nega a maior? Entonces, si din, pois non, entonces, eso, enseguida hai gritos, enseguida hai algo que normalmente a xente cerrase, é moi difícil debatir, nin que eso, eu as animo a que o fagan, a que vayan, pero que vayan con refuerzos. Eso, hai tense planteado desde os sanitarios facer pois, eu que sei, ponencias ou charlas sobre o tema, e moitas veces a xente invitada a falar recibe moitas presións e declina a súa asistencia semanas antes por, como din, chamadas, teléfono, WhatsApp, tiriri, que din, mellor non vou, porque para que? Para amargarme. O sea, non é un tema que deixa a xente indiferente. Contaba Susana que Marta en Santiago, intentaste desmontar una charla de matronas sobre o tema e que ao final non o pudieron celebrar. Porque invitaron a xinecólogos que eu coñezo personalmente, que me comentaron que vamos, poden te chamar desde o teu xefe de servicio ou desde un montón de sitios dicíndoche que o mellor ese día é mellor que fagas outra cousa e non animar a isto, porque moitas veces se ve como animar a xente a rebelarse ou crear un problema que non existe, é mellor non tocar, non falar, o sea, eso, que o fagan, pero que vayan con seguranza. Bueno, que eu penso que é moi importante, tanto para a clase médica, non? E todo o sector sanitario, sensibilizar, simplemente reflexionar sobre a súa práctica cotiá, non? Poñer esa mirada e saber, porque tamén é importante que os profesionais sanitarios saiban que a sociedade e, sobre todo, as mulleres, as destinatarias, estamos sensibilizándonos, porque en calquera e que saibamos que hai un observatorio que el parto es nuestro, ¿no? Que es esta organización que ten un observatorio de violencia obstétrica e que é moi interesante que saibamos isto para saber onde reclamar, ¿no? E onde transmitir a nosa queixa e a nosa inquietude. E na medida en que a sociedade civil empezamos a ler, e ademais aquí, que son 16 especialistas de todo tipo vamos, este poliedro, non? Que comentábamos antes, non? Que hai dende o aspecto xurídico ao aspecto sanitario, educativo, antropolóxico. Pois está genial que nos aclaren, que nos dean, bueno, esas ferramentas para o debate, non? E ademais, incluso de cara á violencia de xénero, porque eu utilizaba, como vos contaba ao principio, o vídeo de Iciar Bollaín, eses 3 minutos, non o utilizaba para falar da violencia obstétrica, porque a rapazada quedalle moi lonxe aínda, non? Pero sí que o utilizaba para que viran a violencia de xénero, porque ás veces é tan difícil de facerlles ver, non? Como polo naturalizada que está, non? Que ás veces ver en alleo, e neste caso esa técnica que me parece sempre magistral de darlle a volta, non? Darlle a volta que en vez de ser unha muller sea un home parido. O sea, e aí ves, si unha muller o ves tan común que non detectas nada, non? Como eu decía, se ti un conto lle cambias o sexo ou o xénero aos participantes do conto, xa te chama a atención por todos lados. Bueno, pois isto é un pouco o mesmo, non? Sensibilizar a profesionais e sensibilizar a sociedade para porque isto hai que ir removendo, porque como decía María Xosé, parece mentira que a estas alturas,
Pois sí, a estas alturas. E que eu con todos estes debates, ainda hoxe un amigo me decía, oye, es que yo flipo, porque cuando vi porque puse en mi Facebook el vídeo ¿no? Cuando vi que se seguía pariendo en horizontal, pero es así o es en esa película? Digo, no, es que se sigue pariendo en horizontal. Me decía, es que yo, fíjate, además, como construímos o imaginario, él pensaba que no momento en que tes as pernas colgadas, era colgadas e agarradas para que non caeras por estar en vertical. Cando lle dicen, non, o normal é eso, non sendo que ti, me encantaría que nos contaras cousas das que facedes nos Salnés que tedes ao mellor, non? Bueno, eso é oferta, as que paren son as mulleres, non? Pero... Bueno, hasta outro día, gracias. Pero eso, dar posibilidades, bueno, por comentarios que se fixeron e todo eso, penso que a rebelión das mulleres non é deixar de ter a regla, deixar de parir, deixar de ser menopáusicas, o sea, negar os nosos procesos reproductivos, senón podelos disfrutar, non? Quen os queira ter. Entonces as mulleres non teñen por que ser nais, pero se son nais, a rebelión é parir con gozo, é parir disfrutando, é parir decidindo, é decir si quero acostada, si quero sentada, si quero de pé, si quero así, si quero asá. Sen medo, sen amenazas, porque tamén, cando ti queres plantexar como queres, fante sentir como unha inconsciente, que estás pedindo algo que vai ser perxudicial e a máis te ameazan coa criatura, non? E que eso para a criatura, non? Entón, está moi ben eso de decir, bueno, darlle autonomía, darlle capacidade de decidir. Sí, que as mulleres, pois, coas súas decisións, o que está claro que construen o seu parto, o que van tomando decisións e van creando un camiño que as leva ao seu parto, e nos estamos aí para axudalas se o necesitan. E, bueno, eu podo decir que eu vexo mulleres parindo que non necesitan nada, eu vexo parir mulleres que paren sonrindo, paren con gusto e que están contentas do que están facendo. E non son como hadas, son mulleres reais, eso está aí disponible para todo o mundo. E claro, hai que empoderarse, hai que ler, hai que ás veces discutir e hai que tomar decisións que eso nos costa bastante, xa vos digo, cando faz ese ánimo, pois hai mulleres que din, non, eu non quero decidir, tamén hai que darse conta de non querer decidir é unha decisión. Efectivamente. E despois con eso tamén tes que vivir. Eu non quixen decidir, decidiron todo por min e agora teño isto, non? E hai mulleres que aí tamén se sinten inseguras porque é algo non habitual. Entonces, pois, ao mellor é máis fácil decir mira o que me fixeron, mira como me puxeron, mira... Pero que pasa cando eres ti quen decides? Entonces, ás veces hai xente que aí se sinte insegura, porque que decido? Que decidirías ti, que farías ti, non? Ese é outro campo. Pero o triste é que no maior parte dos sitios do mundo, non vamos a decir nin Galicia, nin España, do mundo, as mulleres non poden ter casi ninguna decisión, non? Eso é contra o que nos temos que rebelar. Non contra os partos, parir non é malo, senón o malo é parir a disgusto, parir chorando, parir triste, parir soa, non? Parir, eso é eso, non é só unha cuestión de xusticia, unha cuestión senón tamén unha cuestión de saúde. Todo isto, como xa falou aí algunha compañeira, repercute na saúde sexual da muller a longo prazo e tamén na relación co bebé, e iso vai a determinar a saúde de ambos a longo prazo tamén, non? Entonces non é algo banal, de decir, é un ratiño, total, canto tempo pasamos parindo? Media 12 horas. Pois, se non fora tan importante, non se recordaría tanto, nin estaríamos todos aquí hoxe, que é moi importante, son 12 horas, pero 12 horas que marcan, non? Simplemente dicir que a OMS o considera unha violación de dereitos humanos.
hai unha rapaza Sí, aquí. eu quería un pouco, por lo que acabo de contar a la Marta, ¿no? Ese 40% creo que dices de mulleres que deciden non decidir, decidan por eles, creo que dices antes un 40%, Sí. máis ou menos. Coido que está moi ben este debate a nivel sanitario, a nivel pues eso, do personal sanitario que se forme, pero tamén é certo que hai unha responsabilidade enorme, no meu caso, nos docentes, sobre todo para a rapazada que empeza a coñecerse a sí mesma e a súa sexualidade. Masculinos e femeninos, dame exactamente igual, mulleres ou homes. Hai un tremendo descoñecemento e posiblemente ese 40% se viría moitísimo máis abaixo, sería un número moito máis reducido si houbera realmente un coñecemento. Falabas de informarte, moitas veces informarte casi que hai que ir ao clandestino. Oye, pásame información, non o tes a simple vista, de outras cousas si o tes. Eu conto o meu caso persoal, fai cousa de 2 meses, sufrí un embarazo ectópico, hemorraxia interna, moi gorda. A primeira vez na miña vida que me dixeron isto de termo de embarazo ectópico foi correndo para o quirófano, prácticamente inconsciente, e eu non sabía o que era un embarazo ectópico. Ninguén, absolutamente ninguén, e creo que son unha persona informada, que sí que me preocupo por saber do meu corpo, por saber de min, son unha persona máis que me considero feminista, e sin embargo non tiña esa información. Todo parece que o embarazo é unha cousa ideal, el príncipe azul, todo bien calculado, maravilloso, e non é así. E iso hai, insisto, unha desinformación. E cando tú te queres ir a informar, non en este caso de eso, do embarazo ectópico, pero sí de outras cousas que lle ocurren ao teu corpo, pois rápido, da igual que vayas un privado ou vayas un público, non quero criminalizar nese sentido, pero levas eso, pois eso, as preguntas xa apuntadas, porque como te van a cortar rápido, polo menos que te dé tempo a escribir as todas, e a tomar nota, a libretita, parecemos parvas, pero é así, porque se non, sales ali, non lle dixen tal cousa, e isto, entón sempre te quedan esas dúbidas, porque parece que hai que decirlo todo moi rápido, non? E ao final... E non mires por internet. Sí, non mires, tú, tranquila, tranquila. Bueno, pois se veño aquí, o mellor é porque non estou tranquila, entón a maneira de tranquilizarme non é decirme tranquila, é resolverme todas as dúbidas, aínda que sea unha chorrada, que ás veces, moitas veces, non soltamos esa dúbida, non soltamos esa pregunta, ou eso que nos ocorre, por medo a que nos xulgue a pringada, a ver filliña. É así. Entón eu creo que está moi ben este debate a nivel sanitario, que sí que debe de haber un cambio, pero tamén a nivel educativo, o mellor nos cursos, o ideal sería xa dende pequeniños, educación sexual, porque, bueno, claro, a educación sexual que recibí eu, que teño 30 anos, 33, foi, pois eso, hola, soy la compresa, el tampón con 2 ojitos, un vídeo maravilloso de la Xunta, precioso, a lo cual los niños los invitaron a salir de clase. Vaya a ser que os rapaces pues, tiveran algún tipo de problema mirando unha compresa e un tampón, vale? Esa foi a educación sexual que recibimos, xunto con un maravilloso libro de coñecemento do medio, eso, con pues, a reproducción, el embarazo e demais, solamente iso, o resto se obvia total e absolutamente, e a profesora, profesora que íbamos na mesma clase, así. A profesora, xa para facelo máis ridículo, explicou uno pues, con as abejas, la miel, as flores e esas cousas maravillosas. E falo de eso, que teño 30 anos, non é tan atrás, vale? Entón, insisto, importantísimo a educación. A educación non solamente a nivel sanitario, sino a nivel, pues, eso, institutos, e sí que me gustaría, hombre, non sei se tiverades a oportunidade de facer ese tipo de presentacións. Eu tive a Carme como profesora de filosofía, e sí que facía algún tempo de debate, me encantaría que moitos profesores levaran a cabo este tipo de debates, porque sí é violencia, sí, no momento que nos sentimos atacadas polo mero feito de ter unha dúbida sobre o teu propio corpo, sí é violencia, total e absolutamente. Podo contestar que son profesional sanitario. Hai un profesional sanitario invisible nos centros de saúde que é a matrona. Onde le podes preguntar todo, onde fai educación sanitaria, pero somos invisibles. É que non nos contan, é o que estou dicindo. A matrona, vale, eu no meu caso persoal, podería ter acudido, porque claro, a mí me dicen, claro, igual que pides para o médico de cabeceira, pides para a matrona. Claro. Pasa que non se sabe. É o profesional sanitario que está ao lado da muller, desde que nace hasta que morre.
Sí. pero que non sabemos. Eu acabo de meterme aquí. Sí, pois mira, que ben. Luisa e despois ti. Luis. Bueno, efectivamente, que eu creo que unha parte importante disto é descubrir, existen matronas. É que se pode pedir cita así, ¿no? Espontánea, claro. Como comentaba antes a Carmen, probablemente somos invisibles porque atendemos ao 50% da población invisible que somos as mulleres. Se nos dedicáramos a, non sei, facer avións, seríamos visibles. Entonces, todos os procesos da sexualidade femenina ou son pecado ou invisibles ou non sei Ou teñen que doer. Exacto. E aí ven. Bueno, darmos os parabéns polo libro. A mí chegame 30 e pico de anos tarde, 40 anos tarde, porque... No, chegame moi tarde, chegame tarde. Xine, pero violencia xinecolóxica. totalmente de acordo co que decís de infantilizarnos, non como mulleres, o sea, que ti non podes preguntar cousas, que ti es tratada en ese momento que estás tan vulnerable, porque estás con uns dolores impresionantes, falo de antes de epidural, cando ainda non había, non? Eu parín 3 veces e bueno, teño experiencia do tema. E ese non contar contigo para nada, pero non solamente eso, sino que se o médico, como era o meu caso, tiña que facer unha operación en media hora, o meu fillo, miña filla, tiña que nacer antes de media hora porque o médico tiña que estar en outro sitio. O sea, esa falta de atención tan enorme que fai que che poñan os oxitóxicos a tope, e ti estes ali que lles importe 3 pitos, ou que, como no meu caso, a matrona, naquel momento que estaba, que tiña que ser a miña cómplice, era a miña enemiga, porque era amiga do médico e tiña que rapidamente, bueno, o médico tiña que estar na operación a unha hora, e entonces eu tiña que parir sí ou sí. Entonces se me poñía en riba e intentaba por todos os medios que o meu fillo salise. O sea, é unha situación tan sumamente violenta, o sea, eu nunca na vida me sentí tan violentada como no meu terceiro parto. Xa tivera 2 experiencias anteriores, partos naturais, nos que eu apoiara, fora preparación para o parto, éramos unhas pioneiras, en aqueles tempos casi non había, pero te a buscabas pola túa conta. E sentínme tan mal, quixen despois denunciar, pero non sabías tampouco donde. É dicir, donde denuncio que eu fun violada, totalmente violentada, en un paritorio para que meu fillo salira rápidamente porque o médico tiña que ir a facer unha operación. Estas cousas ocurren, entonces a violencia existe, a mí xa me chega un poquinho tarde, pero parabéns porque creo que é un libro super necesario para que poidamos exixir eses dereitos que temos como persoas. De feito, na presentación de Coruña se acercou unha muller que tenía cerca de 80 anos e era, pues, con toda a experiencia de que era cando estuvo embarazada, o médico nunca lle falou, sempre lle falaba o seu home, sempre, todo o que lle iba a facer, como, e nunca a miraba, solamente le decía, pues íbamos a facer esto de tal forma, tal, e era como se fora, vamos, unha botella de auga. Para abundarche diría que en ese terceiro parto non deixaron pasar a miña parella, porque se realmente estivera él, non tería sufrido esa violencia. Seguramente. Porque había un home. Despois, bueno, hai unha, solamente para o que estabas dicindo, hai un momento en que, por exemplo, no libro se explicita como en algúns hospitais, simplemente cando chegan, por exemplo, mozas, ¿no?, que piden pues, a píldora ao día despois, ou que teñen un embarazo porque están sangrando, tienen un aborto espontáneo, les fan probas de embarazo solamente que non as necesitan como probas clínicas, non as necesitarían, pero é unha forma, ¿no?, de tamén de recordarles por que están ali e penalizalas. É dicir, que, vamos, a mí xa algo que descoñecía e sí que me preocupou, ¿no? É dicir, como se pode sentir unha moza que vai a pedir a píldora día despois e o que faz é culpabilizará desa situación, pero... Bueno, houve moitas farmacias, abundando no tema, que se negaron no seu día a dala, non? Por motivos éticos, non sei que máis cousas. Si as hai que nin dan preservativos. Eso te iba a decir, incluso preservativos. No, nada, que bueno, soy moi tímida. Me animei así a falar ahora co calor, non? De todo que sai. Bueno, coñezo a violencia obstétrica de primeira man, e as súas secuelas, e, bueno, ainda que son moi tímida, estou moi nerviosa, son actriz, e estou facendo un espectáculo sobre este tema. Silvia Piñeiro. Ah, sí. Esa muller. Pero que me va de corazón a mí, porque claro, me remove
20.000 cousas, entonces que concordo con todo o que dicides, que moitas gracias, que concordo con todo o que dixo cada muller aquí, non? E que é moi necesario que se fale, por iso tamén buscaba denunciar o que me pasou, e é tan tortuoso denunciar pola vía penal, non sei, o legal, que decidín facer o espectáculo, non? Entonces, bueno, e o feito, mira que tamén emociona ahora 2 anos e pico despois, pero o feito de contalo e preparalo en la universidade axúdame moito a sanar a ferida, non? E estes encontros son moi sanadores. E logo tamén que nas redes moitas críticas, non? Das pequenas presentacións que houve, vídeos e tal, que bueno, que un parto ten que ser violento, que decís, que eso é la medicina con mayúsculas, que tal e cual, e bueno, nada, parabéns. Pues moitísimas grazas que estés aquí e además sabes que, bueno, pues moitas te seguimos, non te poña a cara, vámonos falando de ti, ainda estábamos falando outro día con as chicas da panadería, sabemos que estás facendo o espectáculo, porque lo importante que es que se fale, que se saiba. Efectivamente, participaron neste libro, pasas que non quedan publicadas, mulleres que se dedican ao mundo da literatura, non? E dicían, como é posible, mira cantos libros hai aquí, cantas novelas describen un parto. Poquísimas. O películas, non? Partos de verdade. De verdade, sí. E moito menos, non? Situacións nas cales sientes esa vulneración e que despois as mulleres que se deciden a denunciar, claro, o camiño é terrible, non? Terrible, porque tens que ter hai unhas abogadas que teñan moi claro, que te acompañen, porque todo o mundo dice, bueno, hombre, pero ahora xa pasou, non? Porque además siempre contan con el silencio cómplice. Una vez que pasa, pues bueno, todas pasamos por eso, ya sabemos. Bueno, los tópicos son los de todos. Entonces, que eso esté ahí, que se saiba, que se pueda falar claramente, ¿no? Lo que significa parir, lo que sientes. Pues no, parabéns a ti. No, logo pensaba así, non falo máis. Que tampouco estás para denunciar nese momento, acabas de parir, ni nos meses posteriores, é algo como que dices, e ahora que non, quedas vulnerable e desamparada totalmente, non? As secuelas, o que decía, de psicolóxicas, físicas. Moitas mulleres relatan, ¿no? Unha especie de estrés postraumático, porque efectivamente o é, ¿no? Por moitísimas razóns, bueno, que non, vamos, expertas en psicología que seguro que saben ir moito máis alá e non está contemplado como tal, non? Nada, simplemente abondar en que é moi difícil denunciar calquera forma de violencia de xénero, en calquera das súas manifestacións, tanto dende a máis mínima ata unha violación mesmo, non? Denunciar é moi difícil, moi doloroso, moi complicado e é un camiño moi tortuoso porque é seguir aí nun proceso onde te sintes moi soa, sobre todo soa. E que as leis non están feitas nin para as mulleres nin para as persoas, non? E a falta de credibilidade por ser mulleres está sempre aí. Hai unha filósofa que se chama Flicker que la fala solamente de nos vivimos unha injusticia epistémica porque a nosa palabra vale menos, con lo cual non nos van a creer. O sea, é moi difícil que nos creen. Cando cuentas o teu parto, entre que les interesa a pouca xente, non? E que non é, o sea, nosa palabra non ten credibilidade. Entón, la das matronas, pois menos credibilidades que o profesional sanitario señor. E por exemplo, cando escoitaba xefas de obstetricia en este grupo de traballo, elas decían algo tamén moi importante que había que ler detrás, co que nos costou chegar aquí como mulleres. Las mesmas recoñecían que, claro, non estás igualmente empoderada, no ese reconhecimento non existe igual. Unha vez que chegas aí, tes medo a, claro, non sabemos en todos os estamentos, nos universitarios, en as empresas, non? Unha vez que estás aí, tens que convertirte en unha especie de abella reina, es decir, non rodearte de demasiadas mulleres, porque si no, non hai reconhecimento. Entón, claro, tamén iso creo que ocurre con as profesionais sanitarias. Entón, falalo, que este presente, que as artes escénicas estén aí, importante. Eu, pola miña parte, quero animar, sí, a que tomemos todos parte nesto, que a min contaronme mulleres maiores o seu parto en Galicia fai 40 anos, e o parto das súas fillas
20 anos despois exactamente igual, cero cambios, é responsabilidade de todas que isto cambie, vale? O mellor non é moi animante, digo, vou a denunciar, no, abogado, todo eso, pero o Sergas, que é moi moderno, ten unha páxina web onde un pode ir e facer ou reclamacións poñendo os seus datos ou opinións de melloras, etcétera, etcétera. Pois eso, animar a escribir, animar a ler libros, escribir libros, tocar o tema, porque se non, as vosas fillas, os que vayades a ter fillas, dentro de 20 anos parirán exactamente igual, isto infinito, non? Hai que cambiarlo, como é un cambio que ten que vir, pois eso, por toda a sociedade, e por facer algo. Lamentándonos non vai a haber ningún cambio. Temos dos palabras e casi acabamos porque estamos así como atadas. Sí. Eu quería preguntar, cal é a motivación que hai detrás desa resistencia que teñen os médicos a algo tan natural que parece o que falábamos, estar deitado en horizontal, non entendo por qué. Tradicionalmente era comodidade, pero aquí hai profesionais que seguro que poden... Porque non me explico, porque teño a experiencia de miña nai, que nunha ocasión, mentre lle fomos buscar antes daban a luz nas casas, e mentre lle fomos buscar a comadrona, pois a pobriña quedou sola, e callou a nena na vacinilla. Iso quer dicir que estaba en buclillas. E non lle deu moi difícil, porque cando chegamos estaba aguantando da nena co cordón. Nós ao revés, nós deitadas aí, eu salín toda picuada porque fixo un esforzo hacia arriba, que con todo isto manchado de reventóns de vasos. Entón digo, que hai detrás a estas alturas esa resistencia dos profesionais que saben tanto? Pois o que hai detrás é que eso, sempre se pariu unha casa hasta antes de onte que se empezou a parir nos hospitais, e o parto pasou a estar de estar entre mulleres, atendía o mellor o médico se chegaba da zona, na túa cama e tal, a parir no hospital, utilizar fármacos, moitas veces anestesias, etcétera, etcétera, que fan necesario utilizar instrumentos para que o bebé sala. Entonces esa postura é a mellor para meter aparatos na vulva da muller. Entonces, en caso de que se teñan que meter aparatos, esa é a postura, pero o 95% das mulleres non lles hai que meter ningún aparato, poderían parir en calquera outra postura, vale? O que pasa é que, como as cesáreas, hai cesáreas que se necesitan, o triste é Brasil con 95% de cesáreas, non? Quero decir, é que unha cousa se faga a todas as mulleres, cando só as necesitan poucas. Pois así naceu. Un señor inventou uns aparatos para sacar os bebés, colocou a muller acostada, os outros dixeron, estupendo, e agora hai que desaprender eso. E hai xente que non está disposta, claro. A muller está así, está atada, non pode moverse, non lle ves a cara, é un corpo, é máis fácil, pois eso, desvincularse dela, non? E poder facer cousas, bueno, todo un tingla. Sí, bueno, a historia da obstetricia é super interesante. Bueno, no, si tuviera... Sí, vamos, de verdad que interesante, porque... Porque os señores pensaron unas cosas que esa desvalía, porque a veces cuando crees que no te van a sorprender, pues sí que te sorprenden, ¿no? La verdad que esto da obstetricia muchas veces era una historia de tortura, porque... Moitas partes do corpo que se coñecen da muller foi gracias a esclavas negras que foron diseccionadas casi sin anestesia para agora que se chamen trompas de falopio, porque un señor se chamaba falopio, glándulas de esquine porque outro señor se chamaba esquine ou o que sea, pero quero decir, non foi unha exploración desde o respeto, foi unha exploración desde criminal. Non vales nada, a que máis dá, non? Sí. Bueno, o falopio non tiña trompa. Ainda nos recordamos, ano pasado veíamos a historia desta esclava negra que hasta que Mandela enterra, ¿no? Imaginaos os tempos que estivo exposto o seu clítoris en un museo en París e, bueno, pues lo vio todo el mundo, pero seguiu aí durante outro século máis e, bueno, la tuvieron que enterrar por partes porque o que daban eran partes en botes e así fue como viviu, como la descuartizaron, ¿no? Pero bueno,
Creo que hai unha pregunta máis, se xa un comentario. Un comentario, porque xurdiume no entre que se a denuncia, que se non sei que, que se non sei cantos. Lamentablemente vivín moi de perto unha situación de tanta violencia obstétrica exercida, ademais, máis lamentablemente, por unha muller profesional, unha obstetra, contra unha parturienta médica tamén coa súa nai enfermeira. E entón foi tal o descrédito, a minorización da dor, estás neura, tómate un tranquimacín, e a cuestión acabou con morte do bebé e por pouco morte natal. Quero decir que hasta esas circunstancias se están dando, en concreto en Galicia, hai 5 meses, o sea, o panorama é ese. E logo, reivindicando o maravilloso papel das comadronas, tamén é certo que hai países onde teñen moitísimo máis respeto profesional, pois por exemplo Nova Zelanda e no Reino Unido, e te contan como son, bueno, igual agora xa non son, pero en fin, e te contan, porque eu teño amigas e te contan como é ali a asistencia ao parto, cal é o contexto estructural incluso, pero bueno, unha vez máis, como sempre, tamén a responsabilidade institucional e forma parte, igual que hai un movimento por unha morte digna, bueno, que hubo que solicitarlo, porque senón o sistema sanitario hasta tampouco, non te deixan parir tranquila, pero que tampouco te deixan morrer normalmente, o sea, como hoxe en día se pode finar, por lo menos sin dores, e etcétera, etcétera, non? Bueno, pues hai que reivindicar, claro, non nos queda outra. Que a reivindicación continuar. Ves como o debate era longo? Bueno, moitas grazas.